E dende o punto que eu entendo os feminismos, cando pensamos o porqué das cousas, é como moi difícil poñer como unha resposta, non? Como que a nosa cabeza estructurada, o patriarcado, o capitalismo nos leva a dicir isto e querer dar resposta a eses puntos. Que pasa? Que é todo moito máis complexo, porque falamos dunha estructura que está invadida nas institucións, no propio sistema, pero tamén nas propias persoas, non? As preguntas non só son se existen as leis, que sí que existen, pero sabemos perfectamente que existan as leis non significa que se cumplan, senón como facer que realmente esas leis non sexan necesarias, non? Que eso deixe de ser un problema. E que todo o mundo, todas as persoas que vayan a unha entrevista de traballo teñan os mesmos dereitos, pero non na lei, senón que pase. Que a min un tipo non me pregunte que se teño fillos ou non os teño, non? E que eso non sexa importante. A min e a todas as persoas, tamén nos traballos precarizados, tamén nos traballos vulnerables. Cando pensamos en dar solución e dar resposta a todos eses problemas como moi estructurais de xerar a igualdade real, non? O que supón que non haxa unha diferencia entre xéneros, nin entre identidades, ni que todas as persoas podan acceder a todo. Ao final falamos de todo isto, pero seguimos vendo a crianzas educadas, no home non chora, a muller. Entón, claro, se aínda sigue pasando eso, que máis dá que haxa unha lei que diga, non, si, ti tes que cobrar a mesmo con un home moi bien, pero despois a min non me din que teño que buscar isto ou teño que buscar o outro, non? Non sei, como que ir á base para mí sería o primeiro.